Un contrato de traballo, como vimos, supón unha serie de dereitos e obrigas recíprocas entre o empresario e o traballador. Por parte do empresario, as súas obrigas son, en primeiro lugar, co traballador, pois, en primeiro lugar, ten que informarlle das condicións básicas, das prestacións básicas que espera do seu contrato de traballo, é dicir, de como se ten que realizar o traballo. E isto, ademais, é obligatorio por escrito se o contrato ten unha duración superior a 4 semanas. En todo caso, deberá formalizarse por escrito cales son estas condicións básicas que afectan á prestación que ten que realizar o traballador. Sempre e cando tales condicións non estean directamente establecidas no contrato de traballo. Se están establecidas no contrato de traballo, pois non fai falla poñela por segunda vez. En segundo lugar, o empresario ten unha obriga pois cos representantes dos traballadores. No prazo de 10 días como máximo, dende a formalización do contrato, o empresario deberá entregar os representantes dos traballadores se os hai, porque hai empresas que non teñen a obriga de ter representantes dos traballadores, pero se os hai, o empresario ten a obriga de entregarlles no prazo de 10 días unha copia básica do contrato. Unha copia básica do contrato basicamente contén todos os datos do contrato, agás aqueles datos persoais que podan afectar a intimidade ou a identidade do interesado, é dicir, aqueles datos persoais que reflexen cal é a identidade do interesado. Isto non aparece na copia básica. O que aparece, pois, é basicamente aquelas funcións do contrato de traballo, os dereitos, obrigas recíprocas, a duración do contrato e calquera outro dato relevante sobre a prestación que ten que realizar. Isto é o que é unha copia básica. Cando o empresario entrega aos representantes dos traballadores esta copia básica, os representantes dos traballadores, tamén hai que entregalo no Servizo Público de Emprego. Por último, o empresario ten unha obriga co Servizo Público de Emprego, como acabamos de ver, que con independencia de que exista ou non exista a representación dos traballadores na empresa, debe entregar a copia básica no prazo xa establecido de 10 días, dende que se formaliza o contrato entre o empresario e o traballador. Por parte dos traballadores, podemos citar unha serie de dereitos que teñen na relación laboral, de dereitos básicos. En primeiro lugar, teñen dereito á ocupación efectiva do posto de traballo, é dicir, a que realmente os poñan a traballar. En segundo lugar, teñen dereito á promoción e á formación no traballo, é dicir, a ascender e ademais a que os formen adecuadamente para realizar ese traballo. Son un dereito básico dos traballadores. Os traballadores non poden ser postos a traballar de calquera xeito sen ter a formación aceitada. En terceiro lugar, teñen dereito a non ser discriminados por ningunha razón na realización do seu traballo, nin tampouco para acceder a un posto de traballo. Se pode discriminar a xente, dicir, ti sí e ti non, dependendo de algunha característica persoal dese traballador ou desta traballadora, non se lles pode discriminar, nin no acceso, nin na realización do traballo. En cuarto lugar, teñen dereito á integridade física e á intimidade, e para isto é fundamental a realización por parte da empresa dunha serie de normas de prevención de riscos, para que os traballadores e traballadoras non teñan problemas de riscos laborais na empresa. Por suposto, tamén teñen dereito a recibir puntualmente a remuneración pactada, é dicir, o seu pago polo traballo, o soldo ou o salario. E tamén teñen dereito a todo o demais que este acordado no contrato de traballo. No contrato de traballo e tamén nos convenios colectivos establecese unha serie de dereitos aos traballadores e traballadoras, os que teñen dereito porque están establecidos nesas normas, nesas fontes do dereito laboral, no convenio ou no contrato. En canto aos deberes do traballador ou da traballadora, temos varios tamén. En primeiro lugar, deben cumplir coas obrigas concretas do posto de traballo, conforme aos principios de boa fe e diligencia. É dicir, teñen que realizar o seu traballo con boa fe e con diligencia. Con boa fe, é dicir, con boa intención e con diligencia, é dicir, realizalo ben, non facer un traballo de forma inaseitada. En segundo lugar, cumprir as medidas de seguridade na empresa. Se o traballador ten dereito
a que de alguna maneira se coida a súa integridade física, el tamén ten a obriga recíproca de cumprir coas normas de seguridade. Se a empresa establece unha serie de normas de seguridade, o traballador non pode saltalas, non pode saltar esas normas de seguridade, porque de algún xeito estaría poñendo en perigo a súa propia integridade física. Entón, unha das súas obrigas é cumprir as normas de seguridade. En terceiro lugar, cumprir as ordes e instruccións do empresario sempre e cando sexan relativas ao exercicio da súa función. En cuarto lugar, non realizar a mesma actividade que a empresa, é dicir, non facerlle a competencia. En quinto lugar, contribuir á mellora da productividade, é dicir, facelo todo o ben que podamos, vale, para que a empresa poida producir o máximo posible. E, por último, pois todos os demais que se establezan no contrato de traballo e tamén, como dixemos antes, pois nos convenios. E isto é o fundamental en canto aos dereitos e obrigas recíprocos entre empresario e traballador. Falámonos na clase.